Os temporais deste inverno mudaron a fisionomía desta praia de Areas en Sanxenxo. O cambio máis evidente é o curso do regato, que agora corta o acceso á praia. Empezamos a notar que o río que se desviaba por culpa dos temporais e pola toda a maleza que trae o río e os sedimentos, atascou a salida habitual e, por lo tanto, buscou camiño, saleu polo centro da playa e foi camiñando hacia o borde da duna. Se levou moitísima area e agora está xa empezando a levar a duna. O Concello quere agora devolver ao río a súa saída habitual para que a xente poida de novo acceder á praia. Ao mesmo tempo, vaise recuperar a duna, que tamén se viu afectada polo río. Parte da duna, como podes ver aí, está afectada, xa levou parte dela, polo tanto, temos que tomar a decisión porque esta é unha zona con un valor, importante, un valor lunar, entonces, polo tanto, temos que tomar a decisión, que estuvemos aquí con técnicos da Dirección Provincial de Costas e viron ben que o río volva a súa estado habitual. O mal tempo obrigou tamén a retirar esta torre de vixilancia que ia ser arrastrada polo mar. Ademais, o temporal tivo tamén o seu efecto na praia de Silgar. Acumulou area no centro da playa, que creemos que a unha altura máis ou menos de 1,5 metros de area xuto na palí. Sí que a parte da playa onde está, a Madama, sí que dai retirou a area e colocou cos temporais no centro da playa. Xa fixemos un estudio topográfico e creemos que hai que mover sobre uns 14.000 metros cúbicos de area. A previsión para Silgar é facer esta intervención no mes de maio. No caso de Areas, o Concello está a esperar o visto bo de Costas, confiando en que sexa a demarcación provincial a que se encargue de acometer estes traballos.